Queremos abordar tamén outra cuestión que está de actualidade, como son os recortes en sanidade e educación, recortes que nos consideramos que constitúen unha grande estafa social, recortes que, ademais, non teñen lexitimidade democrática. O Partido Popular acaba de presentarse a unhas eleccións na que prometeu todo o contrario, por o tanto, é tamén unha estafa aos cidadáns pois que, neste caso, apoiaron ao Partido Popular e que están vendo como en menos de tres meses o programa electoral co que se presentou o PP pois era evidentemente unha farsa, unha fraude e as decisións que se están adoptando van precisamente pola dirección contraria. Creemos ademais que hai que denunciar que é mentira que os servizos públicos non teñan viabilidade. De feito, o Estado español, cando analizamos o gasto social en relación co seu Producto Interior Bruto, todos os indicadores o que nos din é que é un dos estados da Unión Europea que menos gasta en política social. Por o tanto, non pode neste momento poñerse na diana do Partido Popular elementos básicos do sistema de benestar que son, ademais, unha parte fundamental na redistribución da riqueza, da equidade e da igualdade. Desde logo, desde o Bloque Nacionalista Galego, imos a traballar para que non se continúe con esta estrategia de desmantelamento da sanidade e de educación e que no fondo o que esconde son os intereses do Partido Popular por privatizar servizos públicos que son esenciais e que para nós, desde logo, siguen sendo viables. Cremos, ademais, que o señor Núñez Feijó ten moitas cousas que explicar a este respecto. Leva durante toda esta legislatura afirmando e nos últimos meses dunha maneira máis intensa que en Galiza non se tiñan que aplicar novos recortes porque o fixeran, porque estaban facendo ben desde o goberno galego e, sin embargo, asumir estes novos recortes que plantexe o Partido Popular implicaría decirlle a todos os galegos e as galegas que estuvo mentindo ao longo destos tres anos. Nos cremos que o señor Núñez Feijó, que a Xunta de Galiza non debería de aplicar estes recortes porque supoñen un empobrecemento para o conxunto da sociedade e porque, ademais, supoñen un ataque sen precedentes ao noso autogoverno. As competencias en sanidade e educación son competencias da Xunta de Galiza e, polo tanto, cremos que se debería de dirimir no ámbito galego cales son as medidas e as decisións que se adopten neste terreo. Nos temos claro que hai alternativas a estos recortes e que hai tamén outras medidas que sí que serían as que neste momento pues, significarían un cambio real e, dende logo, apostar por unha saída xusta ante esta crise económica. Alternativas que vimos defendendo neste Parlamento como unha reforma fiscal xusta, como unha loita real contra fraude fiscal ou que se acometan recortes realmente no que é gasto improductivo. Seguimos reiterando que sería moito máis xusto, moito máis útil e moito máis valente que se recortara no gasto militar, que se suprimiran as deputacións ou que no caso de Galiza o señor Núñez Feijó abordara un aspecto básico como é a necesidade dun novo modelo de financiamento, porque se algún problema teñen neste que poderíamos circunscribilo o ámbito sanitario é un modelo de financiamento que é claramente insuficiente para financiar as nosas competencias e nese terreo é onde debería de estar insistindo o señor Núñez Feijó. Cremos tamén que hai outro ámbito onde non se está actuando e onde a Xunta de Galiza está demostrando con claridade a súa incompetencia, porque para arrecadar máis o que hai que facer é tamén reactivar a economía. En este terreo levamos asistindo a tres anos dun goberno que demostrou que non ten política industrial nin política de reactivación económica. Os datos así o manifestan e, ademais, vemos como a Xunta de Galiza non está utilizando todos os recursos que ten a súa disposición para reactivar a economía galega. O dato máis escandaloso, acabamos de coñecelo hai un par de semanas, como son os datos de execución dos orzamentos da Xunta de Galiza. É escandaloso que a Consellería de Economía e Industria teña un nivel de execución orzamentaria dos máis baixos
baixos de todas as consellerías e dos máis baixos da historia do noso país. O ano 2011, a Consellería de Economía e Industria deixou sen executar o 60% do seu orzamento, máis de 167 millóns de euros que debían de ir destinados ao apoio ao tecido industrial, á creación de emprego e que, sin embargo, a Xunta de Galiza non utilizou.